Os orzamentos da Xunta de Galicia para o vindeiro ano 2025 destinarán un total de 1.749 millóns de euros á provincia de Ourense, 238 millóns corresponden á cidade, un incremento de máis de 100 millóns respecto ao actual 2024, disparando o gasto por habitante de 5.540 a 5.742 euros, un aumento do 3,6% e o maior incremento das 4 provincias galegas. Bueno, pois en Ourense seguimos facendo ese importante esforzo de investimento para precisamente realizar eses investimentos cohesionadores que ven realizando este goberno na Xunta de Galicia, non? E, por tanto, unha vez máis, Ourense é a provincia galega que ten un maior investimento por habitante. 5.742 euros por habitante serán os que teñan para o vindeiro ano a provincia de Ourense, que se concretan en actuacións tan importantes como a posta en marcha do Centro de Excelencia en Ciberseguridade de Galicia, que estará en San Cibrao das Viñas, no que investiremos máis de 6 millóns de euros, pero non só iso, tamén investiremos realicemos investimentos innovadores en novas tecnoloxías na Tecnopole, con máis de 10 millóns de euros. Melloraremos a vida dos ourensás investindo máis en sanidade, ao que dedicaremos 27 millóns de euros, e tamén pensamos no futuro, investimos 15,6 millóns de euros en educación, para que os novos teñan un acceso a unha mellor educación en toda a provincia de Ourense, e outros investimentos importantes, como por exemplo rematar as obras no VIC de Monterrey, que queremos que sexa un gran polo de atracción turística a maiores de ser patrimonio cultural de Galicia, ou o novo edificio administrativo que estará situado na capital de Ourense, e outras actuacións de mobilidade que mellorarán a vida dos ourensás. Todo ello para poñer en valor unha provincia que ten tanto futuro como Ourense. No capítulo de inversións volve destacar a sanidade, que capitaliza a maior parte dos orzamentos. Desaparecen inversións clásicas, como o Centro de Persoas con Discapacidade de Barrocás, xa que a obra estáse rematando e a previsión é que abra en breve, polo que non precisará partidas en 2025. A Xunta mantén o esforzo no Plan Director do Chúo para as obras de reforma, con 27 millóns de euros, 2 millóns menos que en 2024. Isto vai permitir que se remate a construcción do novo edificio hospitalario xa en marcha e abordar a construcción dun novo edificio que unifique todos os servizos do materno infantil, previsto para finais do próximo ano. De feito, os orzamentos recollen outros 30 millóns para os seguintes exercicios ata 2028 para acabar estes proxectos. Tamén se destinan 2 millóns de euros, 1 millón máis, para comezar por fin a construcción do Centro Integral de Saúde Novo a Santos, que superou as trabas urbanísticas tras a declaración a principios do mes de outubro da Xunta como proxecto público de urxencia. Hai partidas para os novos centros de saúde tamén na Rúa, Muíños e Boborás. Unha das grandes inversións contempladas corresponde ao Centro de Ciberseguridade de Galicia, que se construe no Parque Tecnolóxico de Galicia, a Tecnópole, e cuxas obras comezaban o pasado mes de xuño. Con máis de 4 millóns previstos, asegúrase que estén rematadas no primeiro trimestre de 2026. O novo Instituto da Provincia, que estará ubicado no concello de Pereiro de Aguiar, xa foi licitado e conta con 350.000 euros nas contas autonómicas para poder empezar a obra o vindeiro curso. En materia educativa, contémplanse tamén ampliacións doutros centros educativos, como a Farixa ou o Chamoso Lamas do Carballiño. Tamén destaca o apoio de 3,3 millóns para a especialización do Campus Auga, 2 millóns, os mesmos que en 2024, xa que non se moveu a obra, para construir a nova sede da Xunta nas 4 parcelas compradas nas Lagoas, o remate da reforma do Castelo de Monterrey ou 1 millón de euros destinado á modernización do regadío da Limia. Por último, os orzamentos recollen para Ourense partidas para unha das principais preocupacións cidadás, a vivenda.
Así, unha das grandes partidas son os 8 millóns de euros para a construcción de vivendas para alugueiro social da Praza de Cambeo da Raia do barrio da Cuña.